Fronteira de Cortegada, no fondo da Ría de Arousa, os alcaldes e voceiros do PSOE das comarcas do Salnés e Caldas dixeron non a Altri. Todos eles asinaron hoxe un manifesto en contra da instalación da celulosa en Palas. Firmamos hoxe un manifesto en defensa dos sectores productivos e do medio ambiente da nosa provincia e de Galicia, frente á agresión do proxecto de Altri que promove Rueda e que promove a Xunta de Galicia. Entenden que o proxecto é unha ameaza para sectores productivos clave para a ría. Altri pon en risco os postos de traballo. As institucións temos a obriga de protexer a nosa xente, a xente que vive nesta ría, a xente que vive na nosa provincia. O Ulla é nestes momentos tamén a forma de vida de moita xente desta provincia. Din que Altri é un proxecto político da Xunta que acusan de non ter unha folla de ruta para a industria en Galicia. O goberno galego, para transformar a nosa economía, non está en sintonía ca xente do noso pobo e, sobre todo, desaproveita uns fondos europeos que están feitos para reindustrializar, modernizar e facer máis competitiva a nosa economía e o noso país. E acusan o goberno galego de elaborar unha declaración de impacto ambiental atendendo ás necesidades da pasteira. Porque o proxecto xa tiña, dende fai tempo, a vindición de Rueda, a vindición da Xunta de Galicia. Ninguén pode dubidar que houbo presións e que se trata dunha declaración elaborada con imparcialidade. E confían en que o goberno central non conceda nin un euro de subvencións a Altri. Temos claro que este proxecto vai en contra das todas as directivas europeas. Non podemos falar por Madrid tendrá que dictaminar. Ahora nos estamos convencidos de que non está cumplíndose nestes momentos nin a Senda 2030, nin as directivas europeas e sobre todo cun proxecto completamente obsoleto.